que afectan aos dereitos humanos, que sobre o que traballa a Campa no terreo da sensibilización. Bueno, tengo que decir que levamos 9 meses traballando duramente neste tema, pois como máis de 40 persoas, en 16 equipos de traballo. É un traballo intensísimo, moi intenso, pero a verdade é que contamos con moita xente nova, sobradamente preparadas todas e todos, con unha enerxía e unha capacidade de entusiasmo que realmente é o que foi quen de construir a Campa, non? Esa é a cuestión. Temos tamén apoios de, como decía Rocío Fraga, de entidades públicas e privadas. Está a Diputación, está a Empresa Desarrolla, está Arquigal, están todas na web. Non quero estenderme aquí repetindo todas, pero están todas na web. Tamén está a Universidade da Coruña, pero hai unha peza fundamental que é o Concello. O Concello era clave para desenvolver este proxecto. Era clave porque son os que nos poden facilitar o espazo público, porque nos poden facilitar un montón de servizos e, polo tanto, era clave. Nos agradecemos non tanto que se apoie a Campa, que naturalmente, se non sería imposible, repito, senón que dende unha posición política se cumpla a palabra dada. É dicir, cando Coruña se declara cidade de refuxio, é unha declaración, pero agora vemos que non é unha declaración nada máis, sino que son feitos tamén e que hai un compromiso de verdad coa sensibilización e coa acollida da xente que necesita refuxio. Bueno, eu podo dicir hoxe que a Campa é unha realidade, un lugar de encontro para comprender as causas do que nos está a pasar. Un espazo aberto á participación no que collemos todas as persoas e todas as organizacións. E creo que a mostra tamén está na web, onde veredes que hai perto de 40 organizacións xa comprometidas en a Campa e que son as que dan forma e corpo a esta idea, a este proxecto. Organizacións e moitas persoas que se están apuntando á rede goteo, gota a gota, pero que cada día vai incrementándose o número de persoas que están xa anotadas por medio da web a este proxecto. É un espazo aberto temos un denominador común e poderoso que é a defensa dos dereitos humanos, os das persoas que piden refuxio e os nosos, que están ameazados en franco retroceso. Temos que ter en conta ese aspecto tamén. Nos movemos por solidariedade e a solidariedade é un camiño de ida e volta. Hoxe defendemos os dereitos de xente que escapa dunha guerra, pero mañán poden ser eles os que defendan os nosos. Non estamos libres de eso. A política do medo e do terror en Siria ou en Manchester non nos pode paralizar. Somos moitas as persoas e organizacións que non nos conformamos co papel de espectadoras e tratamos de dar resposta, de solidarizarnos, de encontrar ferramentas para facer fronte colectivamente a unha ameaza demasiado grande e cruel. Pero a realidade é que estamos atomizados en centos de iniciativas, temos moita enerxía pero dispersa, e isto debilita a efectividade das accións. A Campa pola Paz e o Dereito ao Refuxio medra día a día, e queremos que a cidade teña información puntual do que vai a suceder na Coruña do 15 ao 18 de xuño e convidamos a toda a cidadanía, mulleres, nenos, homes e cans tamén, a participar. Hoxe presentamos estas pezas, unha peza de vídeo, temos algunha máis funcionando e que inmediatamente hoxe pasarán ás redes sociais e aí as podedes ver e sobre todo compartir. É moi importante compartir e compartir, para que a rede aumente, para que se consolide e para que sexamos quen de levar a Campa, primeiro na cidade de Refuxio da Coruña, pero o ano que ven a idea é que se estenda a moitas cidades do país, e se pode ser fora do país, tamén mellor. Se trata de construir unha gran rede de intercambio de información, unha gran rede de intercambio de iniciativas e tamén que poda servir para dar resposta a momentos críticos de crise humanitaria ou de agresións de outro tipo. Por lo tanto, anunciamos que xa está o programa completo das actividades que se van a celebrar do 15 ao 18 na web www.acampa.eu e que aí se poden consultar todas as actividades. E chamamos a toda a xente que quera expresar a súa rabia e solidariedade a montar unha tenda de campaña no simbólico campo de persoas refuxiadas do 15 ao 18 de xuño. Se pode dormir no simbólico campo de persoas refuxiadas, pero tamén se pode montar a tenda simplemente e ir a dormir a casa.
como faremos os da terceira idade, seguramente. Para montar a tenda ou para participar de calqueira outro xeito, a única fórmula, o único requisito é entrar na web, apuntarse e participar con entusiasmo, como todos os que estamos a traballar xa neste proxecto. Agora vos deixo con Carmen Aranda, que vai a entrar un pouco máis armada, perdón, armada. Sí, quería decir armada. Non quería decir armada. Bueno, les voy a explicar un pouco máis polo miúdo o concepto do programa Acampa. Moitas gracias por ver.